Desde a CIGA entendemos que un regulamento que non avanza na participación veciñal, o contrario, supón un recorte de dereitos. Tanto de dereitos para os grupos da oposición, que exercen o seu traballo de control do goberno municipal, como a propia participación veciñal. O alcalde Abel Caballero intenta impedir con este regulamento que, por exemplo, os veciños e as veciñas ou os traballadores e as traballadoras podamos exhibir cartéis no pleno. Pretende, inclusive, limitar a presencia de medios de comunicación ou, inclusive, poder expulsar a calquera veciño ou veciña de Vigo entre de dous a catro meses de poder asistir a un pleno. Isto súmase á política de nula participación veciñal no Concello de Vigo. Ainda que hoxe no pleno o portavoz do goberno municipal insistía que isto era un regulamento avanzado e que Vigo se caracteriza pola súa participación, a participación veciñal, estamos diante dun goberno que é oscurantista, que non mantén diálogo cos colectivos sociais e que en Vigo realmente non existe participación cidadán. E este regulamento que acaban de aprobar hoxe é un exemplo claro. Hoxe tamén estaban presentes no pleno as traballadoras e traballadores de Linosa, que levan semanas, meses, pendente do cobro dos seus salarios, na que o goberno municipal desenténdese de dar unha solución a estas traballadoras e a estes traballadores. A xestión de Abel Caballero caracterízase precisamente por intentar non ter en conta os colectivos sociais, por negar a existencia de conflitos, por non responder ás demandas veciñais e sociais da cidade de Vigo. E este regulamento, que ademais se ha aprobado contando co oposición dos grupos tanto de Marea como do Partido Popular, demostra que un tema importante como o regulamento dun pleno non ten que ser un regulamento dun goberno, ten que ser un regulamento de toda a corporación. O lógico sería que fora aprobado pola maioría do pleno municipal. Ademais, durante o período de exposición pública deste regulamento, diferentes colectivos sociais da cidade, entre eles a CIGA, presentamos alegacións ao documento e de todas esas alegacións somente foi aceptada unha. Indica a vontade de diálogo e de consenso do goberno, ¿no? Queremos cobrar os nosos salarios.